Bueno, ahora presento a Manuel Vicente para que no se presente a él mismo, simplemente porque podía entrar en un bucle infinito y quedársela ahí enganchado. Manuel Vicente, vengo a coñecedes, ele é químico e xornalista. Xornalista, porque sí, xornalista desde hai tempo e leva traballando, dirixindo e sacando adiante o programa de Efervesciencia e sendo tamén un gran promotor da comunicación da ciencia en Galicia. O título da súa pílula chámase O terremoto das 17:15. Vale. Mira, eu vou enfiar por como comenzaba Xurxo a súa charla. Falaba de Cassini alá por Saturno. Fixadvos, Cassini tamén deu un paseo por Encélado, que é outra das lúas de Saturno. Temos aparatos que poden facer medidas tan precisas que viron que había uns moi sutis cambios de velocidade na sonda Cassini. E gracias a eso, puidemos saber que no casquete sur de Encélado, debaixo dunha capa xigante de xeo, hai auga líquida. E un dos sitios para buscar vida alén do noso planeta é precisamente Encélado. Temos aparellos que fan unha precisión increíble. Eso, moitas veces, nos gustaría telo na nosa casa. Porque seguro que a moitos de vos pasou esta pregunta aquí en Santiago de mirar pola ventana e decir colgo a roupa ou non colgo a roupa. Pregunta trascendental. Pero claro, esta é unha pregunta que a ciencia todavía non dá unha resposta moi exacta. Vale, algún de vos podes dicir, ah, eu teño no meu peto unha aplicación fantástica que dá a predición do tempo por horas. Bueno, esa predición vos engana. Porque cos modelos actuais, as escalas nas que se resolven os modelos meteorolóxicos non dan para predicir exactamente cando vai empezar a chover. Para eso necesitas unhas células de cálculo máis pequeniñas e probablemente o concurso dun experto para ver os datos e que te saian vos datos. Eso que fan, por exemplo, os de Fórmula 1. Eso fan. Na nosa casa non. Pero dís, a mí me funciona. Bueno, tes esa percepción de que te funciona. Probablemente os que fan esas aplicacións hai un sesgo de confirmación que cando acerta conseguín colgar a roupa e non chove, xusto empeza a chover ahora, pensamos que funciona, pero non lle temos en conta as veces que non funciona a aplicación. Sería fantástico ter, por exemplo, algo que funcionase así pros terremotos, para predecir os terremotos. Pero todos sabemos que os terremotos non se poden predecir. E isto é certo nun 99% dos casos. Só hai na historia un caso onde se daban as circunstancias, según din os expertos, óptimas para poder predecir un terremoto, e foi en China, nos anos, na década dos 80, e salvaron unha chea de vidas. Pero non se poden predecir. En Galicia non estamos afeitos a vivir con terremotos, pero facede o exercicio de imaginación. Imaginadevos que levásemos aquí 3 meses sufrindo tremores cotiás, todos os días, e dunha intensidade na que as cousas se moven, abanean. Que pasaría? Empezaríamos a ter medo, a ter dúbidas, e que quereríamos que non las respondesen, que as autoridades fixesen algo, que respondesen eso. Que pasaría se nese escenario a maiores aparecese, por exemplo, un técnico de laboratorio aficionado á sismoloxía que fai medidas de radón e di, ai, estou vendo medidas de radón e vai haber un terremoto a semana que ven en Pontevedra. Ben, evacuaríades Pontevedra. Quen evacuaría Pontevedra? Que levanta a man, por favor. Unha, vale. Vos vou dar máis información, dos, tres, vale. Imaginadvos que hai un estudio científico que di que esa clase de terremotos se chaman terremotos en enxame e que supoñen un aumento das probabilidades de que haxa un terremoto potente, serio, ata 1%, unha posibilidade de 1% de que nos próximos días haxa un terremoto potente, importante. Faríades evacuación de Pontevedra? Quén a faría? Quén non a faría? E o resto? Bueno, é un problema. Porque se hai casos de sitios onde se fan evacuacións, e logo non pasa nada. E logo lle botan a culpa quen deu a decisión. E que se gastan un montón de cartos, é absolutamente todo un problema. Claro, se facedes a evacuación, vamos a pensar dúas cousas. Primeiro, con ese porcentaxe non tedes claro se evacuades ou non. Pero vos poño outro exemplo coa mesma probabilidade de fallo. Imaginadevos que ides facer unha viaxe en avión e que vos din que ese avión falla unha de cada 100 veces. Subiría dese avión? Hai alguén que subiría? Bueno, unha de cada 100 veces, unha de cada 100 viaxes cae.
Eu fixen esta enquisa pola rúa para o programa de radio e a xente do terremoto non o tiña claro, pero co avión decía non. Bueno, os riscos, tendo a mesma porcentaxe, os enfrontamos de formas diferentes. Isto que vos estou contando pasou, pero non en Galicia, en Italia, na rexión do Abruzzo, no ano 2009, na L'Aquila. Logo de 3 meses de tremores, a poboación estaba bastante preocupada. Que fixeron as autoridades? Bueno, pois, unha comisión que sabía de prevención de riscos. E dixeron, vos que vos reunides de cando en cando en Roma, vide a L'Aquila, facede unha reunión e así tranquilizamos a poboación. De feito, sábese que isto foi así porque os que participaron eran 6 científicos e un membro de Protección Civil. E sábese que esa era a intención de todo isto porque o xefe de Protección Civil a nivel Italia tiña o teléfono pinchado por un caso de corrupción, algo que pode pasar, e sábese que lle dixo precisamente eso, que montaron eso para tranquilizar a poboación. Que pasou? Que o portavoz desa comisión foi o técnico de Protección Civil, non os científicos. E grabou unhas declaracións en televisión e dixo literalmente isto, dixo que haxa moitos terremotos pequenos, porque así se disipa a enerxía. Entón o xornalista lle preguntou, entonces son boas noticias? E dixo, sí, son moi boas noticias, podemos brindar con viño do país. Estas declaracións fixo antes de entrar na comisión, e xuntaron estas declaracións antes de entrar na comisión, e xuntaron estas declaracións de antes con declaracións despois. E isto veu todo o mundo, e a xente quedou máis tranquila, moi tranquila. A reunión da comisión foi o 30 de marzo. O 6 de abril houve un terremoto de escala 6,3 e morreron máis de 300 persoas. Que pasou aí? Se tivesen dado outra mensaxe, se salvarían vidas? Non a pregunta retórica. Houve quen os denunciou e foron a Suizo. E fíxose un suizo. Porque un suizo que conmocionou a comunidade científica. Máis de 5.000 científicos de todo o mundo dixeron que era unha tolería xulgar eso. Pero no suizo non se xulgou se a comisión fallou a hora de prevenir o terremoto, non. O que se xulgaba era outra cousa. A acusación, a tese da acusación foi a seguinte. Conseguiron 29 persoas que demostraron de xente que ou ben dixo e me vou da L'Aquila porque non aguanto máis e ou ver esas declaracións na tele dixo a súa familia me quedo, ou xente que facía o que facían as persoas maiores, que era o primeiro tremor saio da casa pitando, ou me poño debaixo dunha mesa, ou me poño debaixo dun dintel da porta, tiñan cultura de prevención de terremotos. E hubo xente que deixou de tomar esas medidas de precaución porque as tranquilizaron con esa mensaxe. Conclusión do xuicio, foron condenados os membros da comisión a 6 anos de cadea por homicidio imprudente. Bueno, a comunicación da ciencia a veces ten os seus riscos. Quizás este é o caso máis extremo de que pode pasar coa comunicación da ciencia. Aí pode haber moitos fallos, houve moitos fallos. Quen tiña que facer a comunicación? Se os científicos ou home de Protección Civil? Aí hai un grave fallo de comunicación da ciencia. A cousa, pois bueno, pois non acabou aí. E logo houve apelacións, e bueno, ao final sei que parece ser que houve apelacións e salvaron, libraron dos cargos os científicos, pero de Protección Civil lle caeron 2 anos. Bueno, cousas que pasan. Como conclusións de todo isto, quizáis o importante é que a importancia da comunicación da ciencia, que a veces pode parecer unha cosa intrascendente, pero neste caso foi unha cuestión de vida ou morte, e tamén noutra orden de cousas que se poden aprender disto, é, por exemplo, o importante que ten pues, saber traballar coa probabilidade. E agora nós aquí non vivimos con terremotos, pero sí agora temos aplicacións que nos dan probabilidades de que chova ou de que non chova. E o que temos que, o mellor, que aprender a coñecer esta cultura científica no uso das probabilidades é que non é o mismo uso das probabilidades según o que queremos facer. Non é o mismo que nos den un 50% de probabilidade de chuvia queremos facer unha boda, co cual decidimos facela dentro, que nos den un 50% de probabilidades de chuvia e saímos pois, a coller cogumelos, co cual o mellor saímos porque non nos importa tanto. Esta é unha das cousas que podemos aprender. E outra cousa máis que é interesante de poder aprender pois xestionar a probabilidade e aprender, como dicía Suso, que os datos en bruto non valen de nada, senón saber utilizalos, é que a próxima vez que vos chamen o vosso teléfono móvil e vos digan que vos van a vender
pois unha tarxeta de crédito ou un seguro de vida, xa unha enciclopedia non, que non está de moda, pero vos digan que a van vender e o argumento é xa, mira, o 90% da xente que decimos estas cousas nos compra, poderedes contestar con fundamento dicindolle, que sorte, acabas de atopar o 10% que non compra. Moitas gracias.